Houbo cantidade, pero menos da agardada. O primeiro día da campaña da centola viviuse no Grove dun xeito intenso, como manda a tradición. O produto foi entrando en lonxe a partir das 5 da tarde. En canto á cantidade, menos da que se esperaba. As expectativas eran boas, pero o volume de capturas foi máis reducido do que os mariñeiros pensaban. A primeira das poxas mantivo os prezos do ano pasado, saiu por 16 euros. O dato é semellante ás oscilacións que se rexistraron na pasada campaña, cando se moveron entre os 15 e os 20 euros. En canto á calidade, dende a Confraría de Pescadores de San Martiño falan dunha centola excepcional. Esta primeira poxa da campaña prolongouse ata as 7:30 da tarde. A apertura da veda da centola, así como a do boi, arrancou unha pasada noite en toda a costa da provincia de Pontevedra e da Coruña. A cota máxima de captura de cada unha destas especies será de 35 kilos por barco e día, ao cal se engadirán 35 kilos cada día por cada tripulante enrolado e a bordo. Poderán participar na campaña todas as embarcacións con artes menores e con porto base en Galicia, así como aquelas que tendo porto base en outras comunidades autónomas teñan permisos especiais de pesca para faenar nas augas galegas. A campaña da centola prolongarase ata o inicio da veda do ano 2019. Fixarase a través do correspondente plan de xestión.